A conselleira do Medio Rural, María José Gómez, visitou esta tarde a explotación gandeira de Javier Fernández, situada en Vilariño de Conso, e a cal se viu afectada pola vaga de lumes do pasado mes de agosto. Alí lembrou o apoio do Goberno galego ás explotacións que sufriron danos polos incendios rexistrados neste mes, tanto agrícolas, gandeiras como forestais. Atopámonos precisamente nun pastizais que son elementos esenciais pois para conter o lume e para que os gandeiros que teñen ganado en extensivo pois poidan ter pasto pois para as súas vacas e ademais mangas para o manexo, non? Ademais, pois vimos a recordarlles aos gandeiros pois esas liñas de axudas que están abertas para, en primeiro lugar, facer frente aos danos causados por os incendios en infraestructuras, en comedeiros, en bebedeiros, en maquinaria que se vira afectada polos incendios, tamén en todos aqueles gastos que teñan que incurrir para mercar alimento para o gando durante 6 meses. Todas as facturas que teñan dende o momento en que se produciron os incendios ata 6 meses despois poden ser xustificativas para solicitar as subvencións. Ademais diso, temos tamén axudas para a perda de produción do gando ou das explotacións, que neste caso pois non é a zona máis afectada, de viñedo, de castiñeiro, e poden solicitar esas axudas nas oficinas agrarias. Insisto en que é importante facer fincapé en que se acheguen ás oficinas onde lles informarán de todas as líneas de axudas que poden solicitar. Ante calquera dúbida, pois pasar por a oficina agraria da comarca correspondente para solicitar esas axudas.